Dende onte o río Lérez atópase en estado de prealerta por escaseza moderada de auga. A decisión foi tomada pola Oficina Técnica da Seca como unha medida baseada na prudencia. Lóxicamente, sí, hai que plantexarse algún tipo de actuación, saberemos, para que isto que, insisto, non pasa noutras concas, aquí sempre hai que tomar este tipo de medidas, por lo tanto, iremos vendo. Pero o que quero decir agora mesmo é que non ten que haber preocupación, pero lóxicamente este anuncio que é moi inicial é simplemente baseado na prudencia. Para chegar a esta decisión, os técnicos avaliaron varios factores: o descenso do caudal circulante no río rexistrado dende mediados de xullo, o aumento da poboación estacional nos municipios que se abastecen do Lérez e as previsións meteorolóxicas que apuntan a que setembro será un mes máis ben seco. O anuncio que fixo onte Augas de Galicia é un anuncio baseado na prudencia, pensando que poidera ser, é certo que todavía é moi cedo para sabelo, que os meses de setembro e outubro pois non foran chuviosos, ou houbera unha seca pois máis prolongada do normal, ou máis días sin chuvia, pois entonces hai que tomar medidas agora, non cando o problema está en riba da mesa, pero simplemente un criterio de prudencia. Tranquilidade pediu tamén esta mañá o alcalde de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Lores afirmou que o abastecemento está asegurado. Iso sí, hoxe a Xunta de Goberno local acordou unha batería de recomendacións para a cidadanía e empresas para reducir e racionalizar o consumo de auga. Decir que o abastecemento está asegurado, porque temos un sistema moi robusto, e tamén cun nivel de perdas mínimo, non? Que é algo xa conocido. Doutra banda, Lores sinalou que a día de hoxe o Pontillón está ao 95% da súa capacidade como reserva de auga. En canto ao caudal do Lérez, apuntou que é similar ao que levaba o río o ano pasado por estas datas.